Decidimos apostar pola digitalización porque creemos que é o paso natural de todas as empresas, ou polo menos da nosa, no punto no que nos encontrábamos. Nós o que tratamos de facer con este proxecto de digitalización foi axustar as nosas máquinas a través de dunhas pantallas donde recollen todas as variables que influen no noso proceso de extrusión. Esas variables van a un programa e sírvenos a nós para unha toma de datos, para tomar decisións moito máis rápidas e operativas cos datos que nos aportan. E ao mesmo tempo, axúdanlle a xente que está traballando en planta a tarefas que antes tiñan que facer en diversos sitios, unhas de forma manual e outras non, a estar canalizadas a través dun único programa e todo ese volcado de datos ven a parte máis administrativa e de dirección para poder tomarmos decisións moito máis rápidas.